O Centro de Formación Profesional Divino Maestro da Pobra, que imparte os ciclos básico e medio de Administración e Xestión, súmase ao programa Erasmus Plus de Mobilidade Internacional para a realización de prácticas noutros países da Unión Europea. E pensamos que este programa é unha oportunidade moi boa para desarrollarse tanto como personas como a nivel laboral, que lles pode influir moito o día de mañán. Van a estar traballando en un caso un mes e en outro caso 2 meses e medio, en unha empresa en Europa, pero van a ver outra forma distinta de traballo, van a practicar idiomas, van a estar máis ca cultura europea, o sea, todo o bo que lle poda levar traballar en outro país e ca seguridade de que teñen o respaldo de Erasmus detrás, que non van solos. Serán catro os estudantes do centro pobrense que inauguren este programa, dous cunha estadía dun mes en Portugal e outras dúas mozas que traballarán en Italia durante 2 meses e medio. Me pareció bastante interesante la manera de irme a Portugal, pues un mes a trabajar las prácticas. Bueno, yo al principio no quería porque me daba cierto miedo, pero después lo quise tomar como un reto y ¿por qué no? ¿Y por qué no voy y lo hago? Creo que tengo completa capacidad de hacerlo. Además, me abriría a cierto mundo laboral de, por ejemplo, en mi currículum decir que he trabajado en Bolonia de Erasmus, he hecho las prácticas allá, igual no abre ciertas puertas si tiene en la empresa a la que voy pues ciertas competencias fuera del país. Entonces decidí apuntarme. Tras esta primeira experiencia, o centro educativo xa ten solicitado un novo proxecto Erasmus Plus pro vindeiro curso, que ademais de mobilidades do alumnado, contempla a visita de expertos internacionais de Suecia e o desprazamento de profesores do Instituto Pobrense para compartir experiencias e mellorar a atención á diversidade.